que as súas mellores galas. Tenemos que aprovechar porque isto no pasa todos os días, entonces bueno, hai que venir vestida para a ocasión. Os alumnos de Imaxe Son de Lugo chegaban a súa graduación tras finalizar os seus estudos dos ciclos superiores de producción e realización. É o día que estábamos esperando desde que empezamos en setiembre del año pasado e é o día feliz, digamos. Son a promoción 2014-2016 da única escola que imparte estas titulacións na provincia. Poñen fin a dous intensos anos nos que a parte práctica foi un dos grandes piaires cos que saen fortalecidos deste centro. Estuvimos 2 años haciendo muchísimas prácticas, que es lo más importante. Tenemos un montón de material y nada, con los profesores y los alumnos, que mis compañeros, la verdad que fueron lo mejor, la mejor clase sin duda. Y nada, esperando a ver si sale algo para trabajar. Arropados por familiares, amigos y profesores. Pues aquí estamos para estar con ela este día na graduación e a ver que todo vaya ben. Sei que a maioria deles van ter un futuro moi bono no audiovisual, porque penso que moitos, a maioria, valen para isto. Tomaron asento tras seren recibidos polos alumnos de primeiro. Hola, chicas, eu sou Miguel, coordinador de la gala, se me acompañáis. Eles foron os encargados de realizar e gravar a gala como práctica de fin de curso. Guiaron e amosaron os convidados os traballos dos seus compañeiros neste día de recordos. Es un reto, es complicado y creo que nos fortalece muchísimo y además es bien, está bastante bien porque estamos a las puertas de segundo año y esto salimos reforzados con esta práctica, claro. A melancólica voz doutra protagonista desta escola, a cantante exaluna Carmen Picado, abriu o acto no que os novos titulados, ante atenta mirada en primeira fila de profesionais do sector, presentaron 2 cortometraxes e 3 videoclips. Houve momentos de humor. E palabras de ánimo do presidente da Fundación TIC, que defendeu un ensino gratuito de calidade, baseado na práctica en escenarios reais e na igualdade de oportunidades. Estes rapaces teñen a sorte de poder contar con os equipos e con profesionais que lles van a enseñar como se traballa na realidade, e iso creo que é o importante. Pero o momento máis emotivo para os 27 novos titulados foi cando subiron o escenario a recoller os seus diplomas. Un día de recordos e de despedida que pon fin a unha etapa e dá comenzo a outra, ca mirada posta no complicado mercado laboral. Pero estes rapaces teñen formación e gañas para pelexar aí fora cos máis competitivos. Por suposto, claro, se non sales con ganas, mellor non salir ao mercado laboral. Nos non imos ser menos e tamén queremos darlles os nosos mellores desexos a estes futuros profesionais do audiovisual lucense.